Hola, soy Miquel Leao e te vou falar un pouco dos monocultivos. E dentro disto explicareivos o que son, direivos algunhas das súas consecuencias e direivos tamén o seu impacto ambiental. Que son? Os monocultivos son plantacións de gran extensión con árbores ou outro tipo de planta dunha soa especie. Soese dar nos países ca plantación como variedade de cultivo. Consecuencias: os monocultivos gastan nutrientes do solo erosionando. Outra consecuencia dos monocultivos é a pérdida da biodiversidade, como os alimentos, as leñas, medicinas. Tamén a disminución da produción de alimentos, expulsión da produción rural e pérdidas de culturas indígenas dependentes do ecosistema. Impacto ambiental: o solo sofre un desgaste de nutrientes. Isto débese a que moitos cultivos retírase a planta completa. E así interrúmpese o proceso natural do reciclaxe do solo, o cal se empobrece e perde productividade. Por iso é tan importante botar sempre fertilizantes. E con isto rematamos. Espero que vos servira de algo a información dos monocultivos e grazas pola vosa atención.